Nunca antes a Fonsagrada luceu con esta estampa. Son os 270 aficionados ciclistas a punto de saír para participar na primeira ruta cicloturística que organizou o Concello e que atrouxo aficionados de toda Galicia, Asturias e León. Bueno, relativamente está cerca e queríamos vir a Fonsagrada a facer esta ruta. Co gallo de que é a primeira ruta que fan aquí, os paisajes son moi bonitos, dixeronnos que estaba moi ben, e animámonos a vir, unha boa tropa. A chamada Ruta dos Lobos, que debe o seu nome a este depredador habitante desta zona, ofreceu dúas etapas, unha de 25 km e outra de 47, cun nivel de dificultade medio-alto, chegando a picos que superaron os 1000 metros. O barro no terreo complicou o traxecto. Barro, moito barro, principalmente subindo e tendo Fonsagrada á vista e saber que quedaba bastante desnivel. Sí, a verdade que cando salín, como decían, son 50 km e 1600 de acumulable, non me parecía dura, porque estábamos acostumbrados a facer esa distancia mellor cerca de 3000 de acumulable, pero que, claro, baixamos todo de golpe, e depois foi todo subir de golpe, e a última subida facíase dura. Duros tramos que os participantes foron superando collendo forzas nos habituallamentos e con paradas no camiño para contemplar as vistas. Un entorno precioso, unha ruta moi divertida, pero un pouco dura. Algúns dos lugares polos que pasaron os ciclistas foron paisaxes como estes, a semeira da Ponte do Souto, a antiga ferreiría ou o cruce de Arime. Hai recorridos aquí únicos. Sí, únicos, desde que ando en bicicleta, totalmente exclusivos. Mellor paisaje que este, pois, non sei onde pode habelo, vamos. O primeiro clasificado foi o lucense Miguel Arias, campeón de España de duatlón. Fixo os 47 km en 3 horas e cuarto, con pinchazo incluído. Facemos unha ruta preciosa, de feito, tratarei de falar ca organización, a ver se apetece po ano facer unha prueba deportiva de competición. Pondríos en contacto cos organizadores das Transgalaicas e se quixeran poderíase facer, porque pareceme digna de competición esta ruta. Máis de 70 persoas da organización fixeron posible o desenvolvemento da proba que transcorreu sen incidentes graves. Un éxito, me parece, eu creo que a xente está contenta, está satisfeita, dura, porque Fonsagrada, zona de montaña, pois ao final os camiños son subidas, baixadas, pero creo que sí, que moi contentos. E tan satisfeitos que xa pensan na segunda edición desta iniciativa que naceu dun grupo de aficionados na vila ao ciclismo e para que deseñarán novos trazados. Tiñamos pensado cada ano poñerlle un nome diferente. Este ano tocoulle o dos lobos, que é un animal que abunda por esa zona. As vindeiras edicións farémoslo con outros animais. Desde logo, participantes non lles faltarán. Isto xa, queda no calendario xa tachado para o ano que ven. O ano que ven volveremos a estar aquí, por estas fechas. A xornada rematou cunha comida no pabillón dos deportes da localidade.